Valiosa, eu quero que te sintas valiosa, por fora e por dentro, valiosa, de mente e alma, valiosa. Tu és valiosa, a força que tu tens é valiosa, como a tua própria lente és valiosa. Nunca mais voltes a esquecer o que te torna valiosa. Moitísimas grazas, Goiza. E benvidos a Atlántico TV, a esta sección de entrevistas que hoxe imos a falar de música e do teu novo disco. Pois aquí estamos, moitas gracias, Ana. Isto era para ti, Valiosa. Que subidón, eso foi un subidón total. Bueno, Valiosa é o teu novo disco que vas a presentar en exclusiva en Tui no festival ICFEM. ICFEM, sí. Imos estar o xoves 16, imos inaugurar o festival. Vou presentar a nova proposta de formato, o novo disco. Bueno, estamos de estrea total. Sí, sí. En este primeiro single cantas con unha compañía portuguesa, aquí tamén te van a acompañar? Sí, o dúo teño feito con Alana Sinkei, que é unha muller, unha artistaza que admiro moitísimo, ela é de Guinea-Bissau, pero neste caso acompáñame Emi Carl, que é unha artista de Vila Real, de Portugal, e, bueno, é espectacular, enamoreime dela totalmente cando fixeronme a proposta, pois quixen convidala a ela porque pareceume, vamos, especial, realmente moi especial a súa música. Bueno, é un bo sitio este festival da cidade da Eurocidade, entre Vigo e Valença, para presentar un traballo, bueno, tan especial, tan persoal. Sí, o feito de que fixera a presentación, o sea, de que decidira facelo, foi porque este ano deciden que non iba a ter concertos. De feito, noutras entrevistas anteriores, dixen, non, este verán non quero ter concertos, comezarei despois en outono, porque, bueno, como sabes, son recentemente nai, o meu fillo ten 16 meses, entón é un pouco difícil conciliar, e, bueno, como que este verán quería vivilo con el, ao final, facer mención que Valiosa non só é un disco, non só son palabras, tamén un estilo de vida, unha forma de pôr en valor justamente os valores humanistas, non? E o que é a maternidade, penso que, máis que unha situación, é tamén un valor en sí mesmo, que lle temos que dar aos nenos, que lle temos que dar a conciliación entre as nais e os fillos, o traballo, bueno, todo isto. Entón, que me permitía o ICFEM? Cando apareceu esta oportunidade, claro, non podía dicir que non, porque igual o ano que ven non me chamaban. No, bueno, aparte xa estiveches ali, xa coñeces o festival. Coñezo o festival, sí, nunca actuara, eso sí, pero sí que estivera como público e sempre foi un dos meus festivais favoritos, porque é un festival moi cultural, sempre ten pois xente diferente, non necesariamente tes que ter moitísimos likes e ser mega famosa, non. O interesante é que é música recoñecida por músicos, non? O sea, ao final é música de culto, de todos os xéneros, e penso que tamén a dinámica que ten o festival de unir a artistas das dúas caras do Miño é moi interesante, sempre é moi enriquecedor e, bueno, que mellor que en Tui, non? Ademais. Claro. Bueno, levas un montón de tempo, un montón de anos no mundo da música compoñendo, e este disco pois tamén fala do teu momento vital, non? De agora. Como foi evoluindo, como foches evoluindo como artista? Pois, como non teño unha persoaxe, son eu mesma, ao final, seguindo o meu propio instinto das miñas necesidades persoais. Neste caso, Valiosa é un disco que fala da intimidade, da sexualidade, dende outro punto de vista. Sempre hai, non, músicas en todos os meus discos, sempre intento que haxa bastante diversidade de temáticas. Non se pode, o sea, as temáticas son as que son, non, as vitais. Ao final, penso que o que cambia é o punto de vista
co que o vexo hoxe, que é diferente, non? Non vou a ver as cousas igual con 20 anos, nin vou a vivir a sexualidade igual con 20 anos, que con 30, que con 40. Entón, bueno, pois a ver que nos espera máis adiante, pero a ver de que falamos máis adiante, non? Como levamos, como representamos esa visión. E os teus seguidores, a xente que te escoita, a xente para que encantas, tamén foi madurando contigo? Os fans de sempre, sí, como que seguen aí, son os mesmos que tiñan 16 anos e que agora teñen 30 e pico, 40 e pico, ou máis, non? Porque, por sorte, a miña música conecta con xente de todas as idades. Teño fans de que teñen 70, 80, que veñen aos concertos e que lles encanta, justamente porque se senten moi identificadas e igual na súa xeración non atoparon nunca unha música que a representase. Hai xente que me di que é increíble que eu con 60 anos de pronto que sou rapero, resulta que sou rapero. Digo, bueno, é que a música é universal, ao final as etiquetas e os xéneros pois están para as etiquetas da industria. Sí, e para os analistas, que nos Exacto, encanta. aí está. Bueno, pues seguindo con etiquetas, ¿no? Ese estilo que tes de cantar, estas etiquetas, hip hop, rhythm and blues, o sea, no sé, es muy directo, te permite... ¿Por qué escolles este estilo? Pois a verdade é que é unha pregunta difícil de responder porque eu son, non escollo realmente, son. Cando teño unha inspiración, unha melodía, bueno, as miñas influencias sí que é certo son da música soul, do rap, do R&B, pero tamén teño moitas influencias da música tradicional galega, escoito pois outros xéneros musicais, fíxate que agora estou escoitando moita música infantil, bueno, justamente, pero penso que de alguna forma sí que se verá reflexado, porque ao final a música é música. E como te sientes no panorama actual, o sea, no panorama musical actual? Bueno, sigo pensando que nunca encaixei, sempre estive entre dúas augas, sen embargo, creo que teño unha identidade moi clara, non? O sea, teño unha personalidade, mellor dito, como moi evidente, non? Calquera que me escoita di que me recoñece, entón penso que iso é bo, que iso é o que busca un artista, pero tamén é difícil a veces encaixar. Non atopo un lugar no que estar cómoda. Non por min sí. Tampouco sei se quero encaixar. Igual ese tamén é o factor, non? Non querer. Sempre tiveches un toque de rebeldía, Sí. Claro, é que tamén nos estándares que nos expoñen. Non me gusta facer o mesmo que facen os demais. Gústame crear algo novo, dar algo novo, persoal, e que polo menos intentar a mensaxe sexa auténtica e real. Porque ti fas música para ser escoitada. Claro, intentamos. Non para tela de banda sonora. Claro, sí, para reflexión. Sí, para acompañar tamén os procesos psicolóxicos, os procesos vitais. Creo que iso é o máis bonito, o máis bonito que pode ter un artista no meu lugar, por exemplo, é sentir que podes axudar a outras persoas. Ou polo menos esa é a miña misión, facer música para dar alento ás veces, ou para... Mira, por exemplo, unha das músicas que se chama Melodrama, que habías escoitado, non? Esa canción ten dúas caras, non? Por un lado, a mensaxe é moi irónica, hai moito humor, pero tamén estou dicindo cousas moi serias, todas vivimos de algún modo algunha decepción, algún desencanto, tamén está falando dese amor narcisista, tóxico, do ghosting, de cousas moi actuais que están vivindo pois persoas de todas as xeracións, non? Pero
sí que o ter influencias musicais operísticas, que nunca había tocado ese tema, e fíxate que despois Rosalía sacou un disco que se basa en ópera e música clásica, e esa canción estaba feita moito antes dese disco, non? Pero bueno, ese xénero musical, o melodrama, que é un xénero da ópera, pois falaba xustamente deses desencantos amorosos, deses desencontros, bueno, quixen facelo, pero en versión máis hip hop. Bueno, entonces temos a oportunidade de verte este 16 de xullo, ¿no? En Tui, e o disco físico haberá que agardar un pouco máis, non? Sí, eso, bueno, xa anunciarei cando será, xa te avisarei para que podas avisar aos ointes e os lectores do Atlántico Diario, pero sí, moi pronto no outono imos ter un disquiño Moi ben, pois mil grazas por ternos acompañado e nada, temos unha cita en Tui. Grazas, espero vos.